Ola boas, eu son Vera Campos de Migallas Teatro e quedei aquí coa tía Pilar para contarvos uns contos. Eu xa o sei porque xa mos contou tantas veces que acabei aprendéndoos. Pero a tía Pilar non está por ningures. Que raro, vai ser mellor que a chamemos. Tía Pilar, axudadesme, veña. Tía Pilar, veña, veña, imos. Tía Pilar, onde andará a tía Pilar? Porque vea que raro, ela é moito de... ¡Ay! ¡Unha man! ¡Ay! ¡Unha man! Iso é unha man. ¡Oi, oi, oi! Tranquilidade, tranquilidade. Seguro que é unha man salada. Unha man que está aí nada, divertida. Vou ver que hai aquí dentro deste cesto misterioso cunha man asomando. Man... somos os nenos e os nenas, unhas nenas que quedamos aquí coa tía Pilar e... ¡Ai, que se move a man! ¡Ui, ui, ui! Que cousa máis rara, eh? Eu nunca vira cousa igual. Que raro unha man así, no? Sen cabeza, nin nada, nin... ¡Ja! ¡Ja, ja, ja! ¡Son a tía Pilar! Estaba aquí traspuesta, un pouco descansando na cestiña. Beatriz, sí? ¡Ai, Beatriz! ¡Hello! Non é hora de comezar cos contos ou que? Veña, dalle, dalle, coloca este cesto para lá e imos comezar, veña. Ai, era tía Pilar, xa dicía eu que esa man era un pouco extraña que estivera aí nun cesto. Nena, mira, mentre que estaba aí reposando, tive unha idea. Contarlle os nenos e as nenas o tantarantán. Ai, sí, o tantarantán, seguro que lles gusta. Si, home, e ademais, poden repetir dende a casa, eh? Poden facer así, tan, tan, tan. E nós facemos o resto, que che parece? Pois pareceme moi boa idea. Pois veña, imos alá. Tan, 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 aonde vas, bella? Tan, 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 vou pa Pontevedra. Tan, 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 que vas buscar? Tan, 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 unha carga de sal. Tan, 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 pra que o sal? Tan, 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 pa facer o caldo. Tan, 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 pra que o caldo? Tan, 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 pa ayudar as bellas. Tan, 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 pra que son as bellas? Tan, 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 pa sachar o millo. Tan, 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 pra que o millo? Tan, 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 pa ayudar as churras. Tan, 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 pra que son as churras? Tan, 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 pa poñer os ovos. Tan, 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 pra que son os ovos? Tan, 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 pa ayudar o crejo. Tan, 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 pra que o crejo? Tan, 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 pa dicir a misa. Tan, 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 pra que a misa? Tan, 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 pra subir o ceo. E así, a mí gustábame moito eso, bueno, de pequena. E máis agora de grande tamén, gorditos e todo. Tamén me gusta moito aquel que di: esta abeja é tua. Sí, moi ben. Esta abeja é tua. Sí, moi ben. Pois, nena, mira, se esta abeja é tua, esta abeja é tua, arrinca este barco. ¡Ja! Claro, se esta abeja é tua, esta abeja é tua, arrinca este barco. Ai, nena, e agora non podías cantarnos ese que cantas ti tan ben, da cara que teño eu. Eu sento aí dentro a descansar un pouco e ti cantas. Veña, veña, imos. Pois si tes razón, tía Pilar, que xa son horas de descansar. Esta casiña deixaron aquí os meus compañeiros de migallas, María e Carlos. E lembreime de que cando eu era pequena, a miña irmá e máis a min encantábanos debuxar e recortar as caixas de galletas. Con elas podíamos facer unha máscara como esta. Que tamén pode ser unha canción moi chula. A cara que teño eu. A cara que teño eu parece unha casiña. Os ollos son as ventas que abro cada mañá. A boca é unha porta que ás veces teño torta. E no medio está o nariz que un timbre fai así. Rin, rin, rin.
este conto canción tamén o podedes cantar comigo. Sí, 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 é con xestos. Así facemos educación física. Ja, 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 ja. Brazos preparados, que imos comezar. Veña, todo mundo cun telladiño. Imos. A cara que teño eu, todos e todas, a cara que teño eu, parece unha casiña, parece unha casiña. Os ollos son as ventás, os ollos son as ventás, que abro cada mañá, que abro cada mañá. A boca é unha porta, a boca é unha porta, que ás veces teño torta, que ás veces teño torta. E no medio está o nariz, e no medio está o nariz, que un timbre fai así, que un timbre fai así. Como fai? Rin, rin, rin. Moi ben. Pero agora temos que facer un pouco máis rápido. ¡Ja! A cara que teño eu, a cara que teño eu, parece unha casiña, parece unha casiña. Os ollos son as ventás, os ollos son as ventás, que abro cada mañá, que abro cada mañá. A boca é unha porta, a boca é unha porta, que ás veces teño torta, que ás veces teño torta. En o medio está o nariz, en o medio está o nariz, que un timbre fai así, que un timbre fai así. Rin, rin, rin. Adeus. Oh, a tía Pilar tamén se quere despedir. Veña, tía Pilar, que xa imos marchar. Veña, veña, a saudar. Ai, home, xa vou, que hai tempo pa todo, home, hai tempo pa todo. Adeus, adeus, colorín colorados os contos e os ditos quedaron rematados. Ata logo. Eu creo que quedou nos ben, Beatriz. Eu creo que ben, E agora que? Tomámoslle un café? Non, tía Pilar, mellor un descafeinado. Vale.